Vermello os electrodomésticos de Ourense. Está? Sí, está. Bueno, gracias por avisar. Moi boas. Aquí estamos de sobremesa, agardando que remate Lucía de xantar, como sempre. E hoxe queremos aproveitar para facer un último chamamento a que, un chamamento máis a que a xente se suscriba, porque estamos estancados en 125 suscriptores. Entón, a ver se a xente se suscribe. Así con esa actitude non imos conseguir moitos suscriptores. Se penso no que lle vas ver, claro. Dormiche mal, Ricardo, xa non te confirmo. Dormiche mal. Sí. No, non dormir ben. A sobremesa é dura. Tens que tomar un café ahora, vale, un matilde. Que? Vale. Corto. Soy yo mismo vermello que antes. Chao, Justo. Chegamos. Vamos vos enseñar a Radio Galega. A ver, espera que me echen as portas. A ver, dolle verdade. Ala. Digo que fastidia. Sal de aí. Veña, adentro. Bueno. Quen é? Leo pulsera. Este é o señor Ricardo, que sempre estrena por todos os que cheguen. Quen é? Leva pulsera. Non, é o encargado de recibir a todos que veñen aquí, está na porta todo o día. Sí. Quen está aí? Este é o estudio onde se fan o programa da mañá e tamén hai veces que está Xosé Baliñas para o Fondo Informativo das dúas. A veces. A veces. O que se queda? A ver se estamos un pouco E máis... que é a redacción? Home, está Maca, que Maca ainda non saiu. Debe saludar a Maca. Que tal? Otro día que venga mejor. Maca escapando. Otro día que venga yo más. Amigades. Carlos. Que tal, Susana? Que tal todo? Quedou ben? Que tal? Ben. Que che comentaron onte das novidades Carmucha? A todo mundo lle encantou. A sintonía para a sección tamén. Ah, Pero a menos mal que a sintonía- sección tamén. Pico de audiencia Pico onte. de audiencia. Estaba claro. Non sei que faríamos en publicar. Estaba claro, Carlos. Os eonllos para que o nariz non se lle encha de agua. Estos primates atópanse illados por dúas barreiras naturais, o que explica que ata de agora non foran coñecidos pola ciencia. Pillamos de Rosa. Isto é algo inédito, Rosa no micrófono. Non son habituais. Isto que acabades de ver que é algo inédito, que é Rosa, a nosa técnica de son falando no micro, é algo que conseguiu Carmen, Pois sí. Sí. Tiveño que insistir moito. Que No, va, que va. Que va. Pez Estamos preparando... rosado con más. Posúe unas aletas. Isto todo é pro concurso desta tarde. Pez rosado con más. Que estabas buscando- Posúe unas aletas en forma de man. E non Voces as non utiliza habituais. para nadar, Claro, senón aí que escoitamos a serven voz de para Maca. Vive nas Rosa, presa, unha bueno, presa fácil. O resto para xa un escoitaredes depredador. na Ata o radio. momento só se Tedes que viron esperar. 4 Pois exemplares. hoxe xa vedes que hai voces non habituais no programa, entre elas a de Nieves tamén, e xa imos ir despedindo este vídeo. Hoxe, pois xa gravamos todo antes de comezar, son as 3 da tarde, van ser, mirade aí. E así xa tedes un vídeo hoxe un poquinho antes do habitual. O dito, suscribidevos, dadelle gústame e deixadenos algún comentario que sempre o agradecemos. Ata logo!